Bienvenidos a esta última conferencia las actividades do Ateneo para este curso académico y que vamos en este caso pues vamos a presentar a Ramón Villares, que nos vai a falar da Compostela do século XIX. Unha conferencia que foi apartada varias veces por problemas de axenda e que finalmente pues, vai a fechar as actividades desta Bueno, Ramón Villares é unha persona conocida de todos, é catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago desde o ano 1987, é presidente do Consello da Cultura Galega desde o ano 2006 e fai menos un mes acaba de ser reelexido para un segundo mandato. Foi decano da Facultade de Xeografía e Historia no período entre 1986 e o ano 90. Foi rector da Universidade de Santiago entre 1990 e 1994. É membro fundador e presidente da Asociación Española de Historia Contemporánea, foi presidente hasta o ano 2002. Foi director en Galicia da Universidade Internacional Méndez Pelayo. Tamén pertenece a numerosos patronatos de centros e fundacións como o Museo do Pobo Galego, a Fundación Juan de Vega, a Fundación Luis Seoane ou o Centro Galego de Arte Contemporánea, entre outros. Villares é autor de numerosas publicacións científicas, entre as que destacan libros como La propiedad de la tierra en Galicia, 1500-1936, editado por siglo XXI, Foros, Frades e Fidalgos, Estudos de Historia Social de Galicia, editado por Serais, en 1972, Galicia, a Historia, da editorial Galaxia, de 1974, obra que tamén foi editada en español e portugués, Figuras de Oración, editado por Serais en 1997, El mundo contemporáneo, siglos XIX e XX, da editorial Tauros, que foi editado no ano 2001, e tamén autor de un libro curioso, Fuga e retorno de Adrián Solobio sobre a educación sentimental dun intelectual galeguista, editado por a Fundación Hotel Pedrallo e a Real Academia Galega no ano 2007. E desde fai 3 anos codirixe con José Fontana unha historia de España, editado por Crítica e Marcial Pons, na que é autor de Javier Moreno Duzón do volumen sobre a restauración e ditadura, editado ano pasado. Desde 1978 ten dirixido ou coordenado numerosos proxectos de investigación logrados en convocatorias públicas sobre temas de historia agraria, historia cultural e historia política. Tamén é avaliador de proxectos para diversas agencias de investigación científicas de España e Portugal. E por encima do seu labor científico, Ramón Villares, o seu contacto cos alumnos e con que os siga, como nós os aquí, é un intelectual, penso eu, no pleno sentido da palabra. Medita, reflexiona, discorre, inspírase, goza, investiga, analiza, discierne, desafía, razoa, contrapón conceptos, filosofa, organiza as ideas, proxecta, imagina, especula, atribúe causas aos efectos e efectos ás causas, interconecta fenómenos. En fin, alguén capaz de renovar, recrear ou refacer os sentimentos colectivos que todos compartimos e ampliar a perspectiva dos cidadáns sobre os acontecementos que viven ou conocen. En definitiva, Villares trata de transformar o mundo mediante a palabra, e neste caso unha palabra sempre amigable e próxima, incluso chea de sentido de humor, nada dogmática e cargada dun humanismo que a ennobrece. Ramón Villares, compostelán de corazón, desde que chegou de a terra xa a esta cidade a estudiar, estáose aquí non só por ser o mellor coñecedor do século XIX en Galicia e en España, senón por ser o mellor especialista do que dispoñemos para situar a Compostela dentro dese complexo marco político, social e económico que foi o século XIX. Con todos vos, Ramón Villares, que a palabra.
Gracias, José Ramón, e gracias a todos vostedes. Eu non me aplaudín porque o que dixo foi excesivo e, por tanto, tiñe que castigar. Pero, non obstante, agora que sin aplaudir agradece, porque xa leo varias dúcias, por decir centros de conferencias pronunciadas con presentacións de todos os estilos, e esta parte de Lulita, pois na súa parte final, creo que foi personal, en ese punto é o que máis me agradece. De modo que é unha oportunidade para min extraordinaria, porque estar no Ateneo, estar nunha institución que se beneficia dun nome tan antigo e con tantos valores, ainda que hoxe a palabra Ateneo ten mudado un pouco, sempre remite aos espacios de sociabilidade onde a razón, o debate, a discusión e a admiración por educación e por formarse mellor son inseparables da propia, como digo, palabra Ateneo, de modo que non sei se contribuirei algo neso, pero polo menos o objetivo e a miña idea é facerlo nesta dirección. A petición que me fixeron é de falar da Compostela do século XIX. Falarei algo porque é moi difícil, penso que me convirán ustedes comigo, que é moi difícil resumir nuns cuantos minutos o que foi a transformación lenta, pero transformación dunha cidade como a Santiago de Compostela durante 100 anos. Tomarei e farei alguns trazos partindo do momento do lugar onde estamos e do momento en que se remodelou por primeira vez a casa onde estamos, para despois estendernos á propia cidade e ao propio século e volver outra vez, se podemos, se o fío non se perde, e a Almea ten conta, a palabra que non ten a Real Academia Galega registrada, pero que é unha palabra chairega absolutamente legítima, conta, que é o fío por onde se tira de ovillo, andame. Se dice que se a conda non se me perde, procurei ao final volver a onde está. Estamos nesta casa que é a Casa Grande do Pozo, que eventualmente se do Ateneo. Esta casa foi remodelada a fin do século XIX por un propietario que tiña un irmán que era ao propio tempo membro da Corporación Municipal, na que pideu facer unha ampliación desta casa que agora se coñece como Casa Grande do Pozo, para contribuir a evitar a desarmonía que había nesta rúa e mellorar o que o rector Lobo, daquele alcalde de Santiago, do Reto Troncoso, estimaba como necesidade de ornato de la ciudad. A remodelación desta casa non pasaría de ser nada relevante, se non fora porque agora alberga, como se sabe, a Fundación Caixa Galicia, e alberga tamén as actividades do Ateneo, e tamén porque é emblemática desa tendencia que houve a fin do século XIX por remodelar de unha forma intensiva a cidade de Santiago antes de proceder, o que sería o século XX, a unha expansión ou un crecimento máis extensivo daquela maneira, a través do ensanche de outros lugares que, como imáns que tiraban por ele, foi transformando a cidade hasta a situación na que habemos. Isto é algo que terá lugar no século XX, por tanto, non vou ocupar dele, pero sí decir que a fin do século XIX a cidade de Compostela estaba iniciando un proceso de importante transformación que realmente non se veu dunha forma explícita até os anos 20-30, especialmente até a Segunda República. O que sucedera antes de que esta casa fose remodelada pois é do que me vou ocupar aquí. A visión que os contemporáneos, os coetáneos tiñan da cidade a fin do século XIX non era moi positiva, a pesar do ornato que esta casa e moitas outras podía dar. Nalgúns textos literarios, nalgúnas memorias, en algúnas guías, falase de forma bastante sistemática de que a cidade de Compostela é unha cidade un pouco atrasada que, diría o estudiante Pascual López, protagonista do romance de doña Emilia Pardo Bazán, publicado en 1879, que era un pueblo decadente,